A feira, eu recordo desde o primeiro ano que houve a feira. Aquilo era uma coisa que não se sabia o que ia passar, nem nada disso, porque era o primeiro ano. Pero foi um desborde total. Não se esperava que houvesse uma feira tão importante como houve ao ser a primeira ano. Para mim, foi sempre um êxito a Feira da Ganhedoira. E penso que para muita gente também. Eu era concejal do Ayuntamiento, sendo Pepe Soto, José Soto, alcalde. Entón, eu daquela era algo tratante, pouco, pero algo. Entón, eu dicíalle porque non facíamos unha feira na Ganhedoira de cara de primavera ou en outubro ou tal, presupuesto non había, entón, tíamos facer o campo un pouco adecentado, foi cando se divideu, cortouse palancas de eucalipto, e cerrouse, e fixamos o que puidamos. O solo había un pulpeiro, un botiquín solo, desbordouse a comida, desbordouse todo, non había hasta que coincidir a que chovía, pero de ganado, moito ganado. Tanto de vacas como de cabalos, cabalar a montón e moitas ventas. Non se esperaba que houvese o que houve. Houve moita xente. O primeiro ano houve un pulpeiro. E trouxe un pouco de pulpo e cunha máu metío na caldeira coa outra sacaba, porque non daba feito. Foi éxito. O gado baixaba a xente máis de la pé. Aí xa xuntaban o día antes pa se pa sitios e despois a mellor levantaban só polas 4 e as 5 da mañá, pero levando. Aquí estás incluso unha vez levaran 12 bestas arrabadas unhas e outras, por montón te baixaron a paleira con elas. A ver, había xente en calquera sitio, ibas buscar un rapaz ou dous e viña a currar todo o día con un cabalo e o monte. Entón, a currabas, por exemplo, o Pasabrán, 40 ou 50 bestas. O outro día pola mañá, que era a feira ou víspora, salía un diante, 4 ou 5 atrás, un de guía, todas a xastosa. Era a maneira, como eu digo, que tiñamos de transporte. Eu recordo ir con meu pai, sendo un neno, entón nos montes do Viveirón había unha pasada que era como unha isla. Entrabas por aquí e salías por ali, pero todo ao redor había río e nos iba. E ali dormíamos, ali facíamos a noite nos altos montes eses. Botábamos 3 días para chegar, cando viñan a colar das grañas, a da colaca. Comprabas aquele ou outro, e logo despois iba xuntando. E daí arrancabas para Mondoñedo, ou para Muras, ou para... Xa son máis bellas as feiras, por exemplo, de Mondoñedo que de Muras. Pero de Muras era unha feira de moito gado, non xuntaba moita xente todo ao redor. Este é un sitio céntrico, tanto para Viveiro, como para Villalba, como para as Pontes, incluso de Ferrol, é un sitio moi céntrico, ao lado dunha carretera general. Pois eu penso que é moi importante unha feira aquí, non sei onde está. Unha feira que é nun sitio xa totalmente diferente, xa o paisaje, despois a capacidade que ten, porque no Pinar, é un Pinar que dá a sombra, outros lados estás, por exemplo, nun campo pequeno, xa todo o día aguanta sol, e, bueno, aparte que son bastante máis pequenos, únicamente que te vayas fora de Galicia, claro. É unha feira diferente totalmente ás outras feiras ou mercados que pode haber no resto de Galicia. Unha feira que se celebra, como quen dice, nun monte aberto, onde vai o ganado do monte, e ganado do pastizal, máis ben a raza limusín, que foi a que se foi máis ben integrado na zona de Muras e arrededores,
con boas actitudes cárnicas. Eu penso que a calidad do gado daqui que é moi boa. Os pastos que hai aquí non sai casi ningún sitio. Porque hoxe mesmo estamos no último de agosto, ou primeiro de setembro, aquí non hai sequía. Entón o ganado pois, medra no brao aquí, medra. Noutros lados hai o parón. Nós nos dedicamos ao tema da raza hispano-bretón ou burguete, porque son cabalos de máis volumen cárnico, e porque o cabalo autóctono daqui da zona pois era un cabaliño un pouco inferior en estrutura. Entón, non é que por eso fora de inferior calidad a carne, pero menos cantidad. E nosotros pois, nos deu unha porque nos gusta esta línea de cabalos, dado que teñen unha genética moi dócil, que, como podedes ver, están sempre ao lado dun e transmite moita docilidade. Entón, con eso pois, se consiguen os dous factores. A venta para recría, porque é un factor importante que os animales transmitan unha genética dócil e, ao mesmo tempo, gran volumen de carne. Hai moitas feiras, pero todas teñen algo diferente. E despois hai normalmente moito ganado. É unha feira que o ganado do monte hai que lo vendendo antes que veña o inverno. Entón, por eso mesmo, se xunta moitos poltros, ora hai menos, porque comenos algún lobo. O inverno é inverno sempre. É boa nada que vendelo na súa época. Home, no octubre é boa porque se recolle, como suele dicir, o que produciste durante o ano. Como levei o primeiro ano, non sei se o primeiro ou se o segundo, que xa tiña un rebaño de vacas. E cerraram con os paus para fazer un curro de... E metínos ali, escaparon de noite máis deles, unha noite da auga, a mi madriña queria de ovo, que andarei pola veiga grande. Hasta que altura, que os encontraron xente que iba para a feira e colleron algún becerra a carreira e levaron no palo. E levaron os palos, escaparon máis deles. Por un furado que había. Eu non me acordo en que ano foi. Pero foi nos primeiros anos. Foi mellorando moito a través dos curros e de cousas desas, porque antes non o sabía. Facían curros de madeira, facían tal, pero agora montan uns curros aí como maravilla. Solicitas un curro deses, metes aí o ganado que traigas e fuera. Moitas cousas, a moita xente ven tamén por iso. A ver, que as feiras van inda menos. Esta vai aguantando que está ben organizada. O que trae o ganado, que trae algo cómodo. E xa... Hai un sitio para cargar moito mellor, para descargar, está un pouco organizado, porque é o que quere un sitio destes, ter algo de organización. Sí, é unha feira bastante de referencia, porque, por exemplo, desde aquí da CAE Porto da Contorna será das mellores e das máis grandes. Sí, esta feira máis ben é unha feira que ven xa a xente a comprar, unha feira que está xa que marca bastante o ano. Dice, o que ven a vaca, o que ven ao potro, vamos, ou ao cabalo, ou ao que seña. Non é como outras feiras que son máis ben como de paseo ou de carreiras, ou está máis ben unha feira de mercado. Hai tamén exposicións a carreiras e deso, pero máis ben unha feira xa de mercado, de compra-venta. Ao principio sí que se vendía, comprábase moito, pero hoxe en día penso que máis ben de mirar, eh? Aquel día apostan por facer o trato, despois acaban por teléfono, despois por outro día ou por outro día máis. Porque antiguamente tampouco non había os móviles, nin había teléfonos como hai agora. Tiñan que vender ali, porque despois non tiñas con que conectarte con os tratantes para volver a vender, non se poñere. É un punto de encuentro entre o tratante e máis o paisano, logo, por dicir algo. Eu estou seguro que na Feira do Poltro igual hai, por decir algo, 200 becerros para vender, e non están na feira. Pero van á feira, ese señor que comercializa, diz, ois, venme ver que tiño unhos, pois vou vir para a semana, ou vou ir dentro dun mes. É como, por exemplo, como tratante, outros compañeros meus que son tratantes tamén, pois ese día é un día importante, porque ves os clientes todos teus dali de Mures arredores, sempre te avisan, pois vende unhos becerros, vai por aló, ou levas algunha vaca de vida ou algún semental limusín, e sempre todo o mundo ve e fala, e se non cumpren ese día, sempre te chaman ao largo do ano para interesarse polo que levabas ou que seña.
Os tratos de antes coñías 100.000 pesetas, por decir unha cantidad. Coñías 100.000 pesetas, coñías pa metíala, guardábala ben guardada, que non che joderon os carteristas, arrancabas pa Mores e comprabas dúas vacas, catro vacas, viñaste con elas, conocía o paisano, se non che chegaban os cartos, pago xa mañá. Había eso de que ainda se traguía xa a prueba, se era sano ou se era enfermo, sabía todo eso, que agora non hai nada, ti agora vas a compras unha vaca a Mores, e mira, e paga, e vai con ela, e Dios te dí a suerte. A feira pouco a pouco foi evolucionando co tempo, ora, lóxicamente, as ganderías tamén foron cambiando moito, e unha das novidades que temos este ano pois é a recuperación, o proxecto de recuperación de Cabado Marchador Galego. Vai haber unhas carreiras de andadura este ano na feira, nas que participarán exemplares pois como esta besta que está marcada de Cabado Marchador Galego, que son os cabalos que apreciaban os nosos antergos para facer largos percorridos, porque eran cabalos que gastaban pouquiño, andaban moito, e nun paso moi cómodo. Pouquinho a pouco somos un grupo de gandeiros que vamos a intentar recuperar este tipo de cabaliños que se utilizaban para andar e máis para traballar. Para todos os traballos que había que facer no campo aquí en Galicia utilizábanse este tipo de cabalos, e despois de bonito nas feiras tiñan o bon da andadura. A feira é o mellor escaparate que temos para darlle a coñecer á xente os proxectos que estamos recuperando, despois de forma particular cada unha a súa propia ganadería, como fixemos sempre desde que empezou a facerse a feira. E nosotros levábamos a merenda, facíanse tratos, falábase, xuntábase ali a familia, e había moita reunión. A feira, cando empezou, pois fixéramos unha caseta ali cando éramos xóvenes. Fixámosla entre unha pandilla de amigos, en plan facer festa ali, comer, beber e divertirse. O día da feira, máis os días antes, e máis os posteriores para recoller. Botábamos ali ao mellor unha semana a instalar. A xente que ven, hai moita xente que ven de lexos e desfruta. Desfruta porque é unha feira tradicional. E hai pa xente de moitos sitios que ven que non vive do ganado, de turistas, de que veñen por pasar o día, porque o que vai ver a carreira vai á feira. O que está na feira vai ver a carreira. Unha cousa axude á outra. Invito a que non son de aquí, pero invito a que veña. Se traigan de comprar, vamos traer algo para vender.